Eu son Isaac Rodríguez Miranda, máis coñecido como Peter Punk Payaso. A compañía, o que sería a compañía unipersoal de Peter Punk Payaso, pois naceu fai 20 anos e durante eses 20 anos, bueno, pois fun creando diversos espectáculos, profesionalizándome cada vez máis, traballando con diversas productoras e chegado a un punto fundamos a Sociedade Cooperativa Galega Charlatana, que somos unha productora onde producimos os nosos propios espectáculos, somos tamén distribuidora de outras compañías e, bueno, facemos un pouco en xeral xestión cultural. Pandemia é un espectáculo no que eu me convirto no doutor Peter Punk Demia e explico ao longo de 4 fases en que consiste todo isto do coronavirus, da pandemia. É un espectáculo que ten, digamos, bueno, pues un contido, intenta ter un contido social, chegar a xente, chegar a reflexionar un pouco sobre isto e ao mesmo tempo, bueno, pois tamén dirixido ás cativas e os cativos, xa elementos máis clásicos, máis cómicos do que sería o payaso. A Rede Cultural da Deputación da Coruña é unha das redes que nos dá apoio á hora de distribuir espectáculos e tamén que fai chegar a lugares, a concellos ou moitas veces incluso pois aldeas ou parroquias ou lugares onde normalmente non se programa, non hai moita programación cultural e, bueno, grazas a este tipo de redes a xente pois pode disfrutar destes espectáculos e nós podemos tamén, bueno, pois distribuílos, vendelos e, bueno, que moi ben, pero que sempre se pode facer máis.